O Sergas escolleu o fogar residencial Servisenior de Vilagarcía para comezar a dar as vacinas na área sanitaria de Pontevedra o Salnés. En total foron 46 persoas entre usuarios e cuidadores os que recibiron a dose. Eu creo que é un día primeiro emocionante para os sanitarios porque despois de tantas semanas de incidencia, de positivos, etc., bueno, pois é un día tamén con esperanza porque en principio era o que estábamos esperando, non? Os 27 residentes do centro aceptaron recibir a vacina. A primeira foi María Ana Ciancio, que se mostrou contenta e tranquila por recibila. No lo pensé. Sí, creo que no lo pensé. Porque si lo piensas, a lo mejor te da todo eso. Pero no lo he pensado. Bueno, mejor, ¿verdad? Así ya estoy más tranquila y contenta. A vacina necesita uns cuidados diferentes aos de outras inxeccións. Durante todo o proceso de traslado tense que manter a cadea de frío. Unha vez no centro, os profesionais tomaron todas as medidas necesarias para administrar correctamente a vacina. O que facemos é reconstituir a vacina, entón administramos ya o paciente e esperamos, temos os pacientes en observación durante uns 15-30 minutos para determinar se hai algún tipo de reacción. A priori o que hemos atopado foi que unha pequena inflamación, dor local, pero nada salientable. De todas formas, antes de comenzar a vacinación, facemos unha anamnese a todos os pacientes para determinar se previamente tiveron algunha reacción alérxica grave para diferir esta vacinación. As vacinas continuarán impartíndose nas residencias da área sanitaria durante as vindeiras semanas. O obxectivo é administrar a dose nesta primeira remesa a preto de 2.000 persoas. O primeiro, digamos, o primeiro nivel de vacinación, que son as residencias da área, sería preto de ser 2.000 personas, 1.900 persoas entre residentes e traballadores. En todas as residencias da área, ese é o número que temos que abordar. As residencias que recibirán a vacina mañá serán as de Pollo e a Divina Pastora de Vilagarcía. A previsión é que a primeira fase de vacinación se complete en 3 semanas. Posteriormente, coa segunda remesa será a quenda do personal sanitario e finalmente na terceira a da poboación xeral.